Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández e falo-vos dende Jackson, no estado de Tennessee, aquí nos Estados Unidos de América. Hoxe non haberá un programa en directo do Bar Celeste, aínda que o Celta xogou onte mércores un partido adiantado a sexta xornada de Liga en Balaídos fronte ao Betis. Tivemos un directo este martes desta semana e teremos o vindeiro directo o martes da vindeira semana despois do partido tamén en Balaídos fronte ao Villarreal. Pero pensei que sería unha boa idea facer un pequeno comentario breve sobre ese partido que o Celta empatou co Betis 1-1. Partido que sen dúbida tivo dúas partes ben diferenciadas. Un partido no que o Celta xogou prácticamente 45 minutos, algo que evidentemente non é o máis adecuado, o máis desexable para sacar puntos nesta liga, mesmo cando ven de comezar a tempada, pois non é un bo sinal que o Celta, que mellorou na segunda metade, pois prácticamente non xogase moito na primeira. Finalmente, reparto de puntos e o Celta leva 3 partidos, ningunha victoria, 2 empates e unha derrota. Na casa, un punto de 6 e fora da casa tamén un punto, pero neste caso de 3. Os números, dende logo, non son espectaculares, hai moito espazo para mellorar e agardamos que iso vaya ocorrendo coa rodaxe do Celta e o paso dos partidos. Neste partido en particular, Celta fronte a Betis en Balaídos, dirixido por Gil Manzano, o árbitro é Gil Manzano. Agora, tería eu que dicir Jesús Gil, pero claro, Jesús Gil é outra persoa da que mellor prefiro non lembrarme. Agora os árbitros teñen nome e un apelido, case que como se fosen anglosaxóns, non? Pero realmente este troco eu sigo sin saber moi ben por que tivo lugar. Algúns din que é para humanizar máis os árbitros, non sei, habería que preguntarlle a Mr. Asubío. Eu preguntei a Mr. Asubío, pero ainda non me respostou. A ver, Uxío, se estás a ver isto, dime por que temos os árbitros agora con nome e un apelido en troques de os dous apelidos típicos. Ademais é que os dous apelidos ás veces funcionaban realmente ben. Japón-Sevilla, por exemplo, case que imposible que un nome para un árbitro soe con meirán de forza. Japón-Sevilla, que tamén semella un partido internacional do Sevilla fronte á selección de Japón. Pero bueno, Gil Manzano foi o árbitro que dirixiu este partido, no que se introduciron trocos, por suposto, por parte de Claudio Giraldez, cousa que o adestrador celeste fai con total normalidade. Esas rotacións, eses trocos, eses cambios, é moi difícil acertar un dos seus onces. En este caso, pois tiñamos a Ristich pola esquerda en substitución dun Marcos Alonso que precisaba algo de descanso, e arriba, pois, unha tripleta con Borja, que era o capitán, fronte o Betis, o seu antigo equipo, Williot Svedberg, que leva un comezo de tempada pois bastante decepcionante, e tamén Durán arriba e Iago Aspas no banco, aunque saería despois na segunda metade. Se falamos da primeira metade, realmente o Betis tivo moito máis o balón, desfrutou das mellores ocasións de gol, especificamente esa ocasión de gol do Betis que evitou o propio Ristich que entrase na portería prácticamente case que na liña de gol. Nesta primeira metade, moi pouco do Celta en ataque. Pasou o Celta máis tempo correndo
detrás do balón, catendo o balón en posesión e movendo con criterios. Sí, houbo algunha que outra transición rápida, algún pase con intención de Mingueza, que estivo mellor na primeira metade que na segunda, aunque o Celta estivo moito mellor na segunda metade que na primeira, e un Ilaix Moriba moi sólido en medio campo. Penso que o comezo da tempada de Ilaix é unha moi boa nova pro Celta, está sólido, está participativo e, bueno, está a converterse nun excelente xogador no equipo, na idea de xogo, na idea de fútbol, no sistema de Giraldez. Borja Iglesias ás veces tentando xogar de áncora, sempre de costas á portería, tentando guardar balóns, pero que non lle chegaban tampouco nesta primeira metade moitos balóns. Falta no Celta, isto é algo que queda bastante claro despois destes primeiros 3 partidos, un xogador, un futbolista de enganche no medio campo. Ese famoso, xa diría eu case que tristemente famoso medio centro ofensivo que pois poda funcionar como enganche e poda meter balóns con cabeza, con sentido, cara á dianteira, porque realmente nesta primeira metade o Celta pisou moi pouco a área bética e, como digo, non é que o Betis tivese un control total, pero sí que tivo moito máis o balón, tivo as ocasións máis claras. O Celta correu moito detrás do balón, que é un xeito moi bo, realmente, para cansarse con rapidez e facilidade. Non só iso, senón que no minuto 45, que se adoita dicir gol psicolóxico, pois chega ese testarazo de Bartra a saída dun córner rematando só entre dous xogadores, un deles que cae, Mingueza que chega tarde e o 0-1, penso que con xustiza nesta primeira metade para o Betis que podería telo marcado incluso antes, pero xa dicíamos que Ristich evitou iso prácticamente na liña de gol. Gol psicolóxico, sí, pero gol que deixa claro que o Celta ten moitos problemas a balón parado para defender as accións de balón parado dos rivais e tamén para crear as súas propias accións de ataque, de perigo a balón parado. Por riba, hai que dicir que de testa ia moito mellor o Betis nesta primeira metade, e así foi. Un testarazo de Bartra deixa o 0-1 no electrónico o descanso. Moitas dúbidas, porque a primeira parte amosou a un Celta pouco activo, lento, que non movía o balón, que non tiña tampouco moito balón, moitas dúbidas, e unha primeira parte que a min non me gustou absolutamente nada. Teño que dicilo, ás veces semella que cando un critica o Celta hai unha parte do celtismo pois que se anoxa por iso, que se enfada por iso, e que pensa que non se apoia o equipo cando se critica, non? Cando se critica un argumento, e cando se fai dun xeito construtivo, eu penso que é o que hai que facer. Esta primeira metade do Celta, pois, dubido moito que haxa alguén que poda ir por aí dicindo que foi magnífica ou que hai cousas moi positivas que salientar desta primeira metade. Para mí, en absoluto, bueno, o resultado deixouno claro. Que ocorre? Que na segunda metade, pois, hai certos trocos, entrada de Marcos Alonso, entrada de Javi Rueda, que tamén é unha das mellores novas nestes primeiros partidos, a súa capacidade de profundizar pola banda dereita. O ataque do Celta gaña moito cando Javi Rueda aporta nesa parcela do terreo de xogo. Isto foi positivo, os trocos que introduciu Giraldez o comezo da segunda metade, e despois tamén o empate psicolóxico, porque se o gol do Betis, o 0-1, foi psicolóxico, mesmamente psicolóxico foi tamén o empate do Celta. Rápido, empata a xiña o Celta
cunha especie de volea de Hugo Álvarez tras despexar un córner ao Betis, que ademais foi un disparo bastante forte de Hugo que aproveita a potencia a que cae o balón, golpea o bastante ben, e ademais o balón entra por entre as pernas do gardameta do Betis, de Valles, que pode facer moi pouco, non só pola potencia do disparo, pero sobre todo porque ten diante, como diría o comentarista británico Ray Hudson, a forest of legs, un bosque de pernas tiña diante. Entón, claro, pois non foi sinxelo para Valles, o balón entrou por entre as súas propias pernas e o Celta conseguía un empate importante porque, ademais de psicolóxico, implicaba que o Celta tería 45 minutos para tentar marcar alo menos un segundo gol e levar os 3 puntos. Máis intensidade do Celta nesta segunda metade, iso é positivo, pero tamén era sinxelo, tendo en conta que a primeira metade pois foi unha primeira metade totalmente esquecible de Giraldez. O Celta, despois do gol, tivo máis intención de ter o balón, de ir ao ataque. Javi Rueda fixo algunhas internadas por esa banda dereita. Despois entraría a Jutgla por Borja Iglesias no minuto 68. Os cambios de Xiralde dos trocos que introduciu foron trocos bastante ben feitos e ademais dando aos xogadores que entraban tempo para poder aportar algo. Entraría despois o propio Iago Aspas e tamén Brian Zaragoza, do que se agarda moito neste comezo de tempada, pero que todavía non está nas condicións óptimas. Aspas e Brian Zaragoza entrarían por Pablo Durán e por ese Hugo Álvarez que conseguiu o gol do empate. Bueno, Rueda sí, pero tamén hai que dicir que Jutgla deulle moita máis profundidade ao ataque do Celta, e mesmo Jutgla tivo unha opción. Non sei se estaba prácticamente ao límite do fora de xogo, o xuiz de liña non levantou a bandeira, remate de cabeza, un testarazo de Jutgla que, bueno, pois sacou, ben sacado, Valles, e que, bueno, se tivese rematado en gol, habería que ver se era ou non era fora de xogo. Non me quedou moi claro iso, pero de todos os xeitos nada ocorreu porque o balón non rematou no fondo das redes. E o Celta tentou conseguir un segundo gol. Non estamos nun partido no que o Celta estivese a pedir a hora, como foi o caso no partido en Mallorca, senón que tentou por diversos medios marcar un segundo gol. Ese gol, por diversas razóns, nunca chegaría, en parte pois porque eu notei un pouco de ansiedade a medida que ian pasando os minutos, tamén un certo cansazo e momentos nos que esa intensidade do Celta na segunda metade, cara ao remate da segunda metade, cara ao remate do partido, decreceu un chisco. Isto non quere dicir que a segunda metade do Celta non fose superior, sen dúbida algunha, a primeira, non? Porque sí, o Celta estivo mellor na segunda metade, procurou o gol da vitoria, tampouco que tivese moitísimas ocasións clarísimas para marcar ese segundo tanto, pero estivo moito mellor en defensa, eso tamén hai que dicilo, ca nos dos partidos anteriores. Claro, hai que pensar que o Celta, dende o meu punto de vista, tal e como están as cousas, e sen saber se vai haber algunha incorporación máis ou non, a min dame a sensación de que o Celta ten un plantel bastante curto para tres competicións. Non? Isto, para min, está bastante claro. Sabe isto o propio
Claudio Giraldez, que pedía un xogador do perfil de Denis Suárez que semella que non vai ser unha incorporación, non? Entón, bueno, pois alguén poderá dicir o ano pasado o Celta co que tiña entrou en Europa, pero iso ten moito que ver co traballo de Claudio Giraldez, con esa intelixencia que fixo que o de Porriño gañase o plantel e tivese enchufados a meirande parte dos xogadores, e haberá que agardar que ese tipo de maxia giraldiana ocorra de novo esta tempada, pero cunha competición máis, unha competición exixente, ademais, como é a Europa League. Na miña opinión, tal e como están as cousas a día de hoxe, 28 de agosto de 2025, o plantel ten eivas que pois habería que solucionar, habería que paliar con algunha incorporación, pero non sabemos, xa que o mercado está aínda aberto, pero quedan simplemente uns cantos días para que se peche, pois o Celta terá que afrontar probablemente estas 3 competicións co que ten, co posto, non? Entón, bueno, queda claro que hai unha leve, pero moi leve, melloría do Celta que se ve na segunda metade, sobre todo en comparación co primeiro partido fronte ao Xetafe e tamén, en certo sentido, en comparación co partido anterior fronte ao Mallorca, pero non é dabondo. O Celta non pode sacar puntos, non pode gañar partidos xogando simplemente 45 minutos. Eu estou seguro de que Giraldez é consciente disto. Estou seguro de que Giraldez non está contento con isto. Pode ver as cousas positivas, que as hai. Hugo Álvarez ben colocado nesa posición máis adiantada. Javi Rueda entrando pola banda. Eu agardo cousas interesantes de Javi Rueda, pero hai que ter paciencia tamén con un xogador como ese. A situación, por exemplo, de Ilaix Moriba, que está a amosar as súas capacidades e a coller cada vez máis confianza e a mellorar moitísimo. Esa é unha cousa tamén moi positiva. E, bueno, pois o Celta ten que mellorar. Isto está claro. Levamos 3 partidos simplemente e hai moitos aspectos nos que o Celta ten que mellorar. Capacidade de mover o balón, capacidade de crear espazos, o xogo a balón parado tanto en ataque como en defensa. A defensa, como digo, estivo máis sólida dende o meu punto de vista, sobre todo na segunda metade, e iso tamén pode ser unha boa nova, porque é importante que en partidos como este, en partidos contra equipos como o Betis, o Celta teña máis potencia en defensa, teña máis seguridade en defensa, porque, ademais, tendo en conta que non semella que vai a haber incorporacións na portería, pois o Celta terá que xogar de novo co que ten. E penso que é moi importante que Radu vaya collendo máis, non vou dicir experiencia, pero sí confianza, non? Penso que Radu non é un mal porteiro baixo os paus, pero as saídas por alto son asignatura pendente, e dame a sensación de que non só a comunicación coa defensa, senón tamén o seu xogo cos pés é tamén outra das asignaturas pendentes deste porteiro rumano que chegou da Liga Italiana. En definitiva, a melloría é leve, pero é, sobre todo, unha melloría que se amosou na segunda metade. A primeira metade do Celta non deixou, dende o meu punto de vista, prácticamente nada que se poida salientar. Pero, na segunda metade, sobre todo, gracias a ese gol que chegou a xiña no minuto 47, pois o Celta sí que tivo máis fame de ir a polo partido. Non é que durase esa fame de ir a polo partido, esa intensidade renovada a toda a segunda metade, pero unha parte da segunda metade sí que, se comparamos a primeira e a segunda metade, o Celta xogou con moita maior decisión e
con moita maior solidez na segunda metade, pero, como digo, hai moito que traballar e, sobre todo, ter en conta que os partidos duran máis de 90 minutos. Non só uns 45 e un pouco. Entón, iso é algo no que hai que pensar. O Celta xogou 45 minutos e empatou un partido contra o Betis, que podería ter levado o Betis se tivese marcado 2 goles, por exemplo, na primeira metade. Podería ter levado o Celta tamén se tivese marcado algunha das non demasiadas ocasións que tivo na segunda metade, na que sí foi moito máis domeador do xogo, pero finalmente o resultado foi 1-1, goles de Bartra e de Hugo Álvarez. Bueno, eu penso que se falamos de xustiza non é un resultado necesariamente inxusto, sabe a pouco, sobre todo porque o Celta se viu arriba en comparación coa primeira metade. Na segunda metade, e todo o celtismo que ateigaba balaídos esa noite de mércores agardaba que o Celta acadase o segundo gol, a primeira vitoria e os 3 puntos. Pero sumar de 3 e as vitorias terán que agardar. Celta 1, Betis 1 e tras 3 partidos, lembremos que este era un partido adiantado a sexta xornada de Liga, pois despois de 3 partidos, 9 puntos posibles, o Celta leva 2 empates, unha derrota e polo de agora ningunha vitoria. Difícil a ser o partido desta fin de semana, que o Celta xogará en Balaídos fronte ao Vilarreal, pero o martes vindeiro teremos emisión en directo do Bar Celeste a mesma hora de sempre, ás 8, por volta das 8, cara ás 8 da tarde noite en Vigo, aquí en YouTube. Se non deixaste la porra na emisión para o Vilarreal, na emisión en directo do martes, deixade agora na parte de abaixo deste vídeo e, por suposto, se queredes, deixade tamén as vosas puntuacións, 5, 3 e 1 punto, 5 pro mellor xogador deste Celta Betis, 3 pro segundo mellor e 1 para o terceiro mellor, e eu contabilizarei eses puntos baseados neste partido do Celta fronte ao Betis, que rematou con empate a 1. Moitas grazas a todos e a todas por estardes aí ao outro lado da liña cibernética en YouTube e tamén nas outras plataformas como iVoox ou Spotify, onde tamén podedes escoitar o Bar Celeste. Agardamos que o Celta teña un bo partido, faga un bo partido perante o Vilarreal na casa, a ver se aí chega a primeira vitoria celeste desta tempada, e verémonos o martes aquí en YouTube na canle do Bar Celeste. Se estades a ver este vídeo o xoves día 28 de agosto, pois agora podedes en pouco tempo sintonizar a canle do señor Pablo aquí tamén en YouTube, e ali teredes máis información, nese caso en directo, sobre este Celta 1, Betis 1. Grazas como sempre, son Antón García Fernández dente Jackson, aquí no estado de Tennessee, nos Estados Unidos de América, dando ese berro celeste para axudar os nosos no partido desta fin de semana fronte ao Vilarreal. Como sempre, o de sempre. ¡A la Celta!